non hai cero. É doado se o intentas. Non hai inferno debaixo de nós. Sobre nós, só o ceo. Imagina toda a xente vivindo para hoxe. Imagina que non existen países. Non é difícil de facer. Nada polo que matar ou morrer. E ningunha religión. Imagina toda a xente vivindo a súa vida en paz. Podes dicir que son un soñador, mas non son o único. Espero que algún día te unas a nós. E o mundo vivirá como a un. Imagina que non hai riquezas. Pregúntame se podes. Sen necesidade de averiza ou fame. A irmandade entre as persoas. Imagina toda a xente compartindo o mundo. Podes dicir que son un soñador, mas non son o único. Espero que algún día te unas a nós.